O Partido Socialista pide ao Goberno Autonómico maior compromiso cos sectores que peor o están pasando nestes momentos. Publicación inmediata das axudas no DOGA, que teña en conta con efecto retroactivo a situación específica a que se viu sometida a hostelería na cidade de Ourense e nas vilas que acabo de citar, Verín, Carballiño, Barbadás e os povos desas comarcas. E ademais que dote no DOGA e que faga efectivo no DOGA unha cuantía, cuando menos, que teña comparanza ca que se está aprobando nas comunidades autónomas do País Vasco, 45 millóns de euros, cuando menos que teña en conta que se está aprobando na región de Murcia, 40 millóns de euros, que teña en conta que en Galicia os autónomos e os hosteleros nunca recibiron ninguna axuda directa da Xunta de Galicia nestes últimos 8 meses, en contra do que sucede no resto das comunidades autónomas, donde algunha xa vai con a segunda onda de axudas. Pídenlle a Deputación Provincial que se sume a esas axudas aportando o 20%, e exixen tamén a implicación do goberno local. Sabemos que quedaron 11 millóns de euros en gastar das axudas aos autónomos, unha proposta que o Partido Socialista formula no seu momento, que o Partido Popular, por o que se ve, tamén a tiña. Bueno, coincidimos, parecenos moi ben, pero non abonda, porque non é o momento ahora de que chegue Jesús Vázquez a decir que se acorda de que hai eses cartos, sino de que hai que tomar medidas, de verdade, que vayan máis alá disto. Unhas medidas integrais, como a proposta integral que traemos aquí, unha proposta a nivel de Estado, a nivel da Xunta, a nivel da Deputación e a nivel do Concello de Ourense.